Denlle voz aos cargos da señora Soria, por favor. Vale. Gracias, presidenta. En primeiro lugar, agradecer aos grupos da oposición o apoio á iniciativa. En caso da emenda do grupo mixto, imos aceptala, vai na liña da iniciativa, ainda que é certo tamén que as mesas sectoriais ás veces teñen escasos resultados, porque é certo tamén que poden rematar en saco roto se a administración, como estamos vendo que sucede agora mesmo, non fai nada pois para que exista o diálogo e para que se tomen medidas. Aceptamos tamén a emenda do PSDG que complementa a proposta alternativa galega de esquerda e é evidente que tamén ante a destrucción de emprego nesa na empresa auxiliar e a diversificación pois, pode ser unha boa opción para a empresa de componentes. E, señor Arias, eu non sei se estábamos debatindo a mesma iniciativa e non entendí realmente que o que quiso dicir. En todo caso, alegrome que vostede recoñeza, si non son a única, alegrome que vostede recoñeza que o panorama da economía sigue sendo nefasto e que non existe esa recuperación económica que leva pois, o seu grupo e o goberno pois, anunciando como a boa nova pois, durante os últimos meses e durante tamén o debate orzamentario destes días, non? E entre outras cousas, eu penso que vostede estaba falando de outra iniciativa porque lembrolle que a factoría de Vigo de PSA Citroën Vigo en 2012 82,3 millóns de euros de beneficio. Polo tanto, non sei que pensa vostede que hai que facer con esas axudas públicas. Si non debería que auditar esas 40 millóns de euros e en que se investiron. Si non pensa vostede que troques, como digo vostede, de felicitarnos, que parece que nos tocara pois, o gordo da lotería, deberíamos ver que se fai con esas condicións laborais. Entre outras cousas, porque como xa dixen anteriormente, o señor Feijóo está moi presto para escapar do debate orzamentario no que se sepulta os sectores primarios, a industria e o sector público para sair nunha foto cos directivos de PSA en París, pero, mentre tanto, el se apunta ese tanto do traballo que se consigue que vai a ser, lembro, a partir de 2018 e 2019, pois os traballadores e traballadoras teñen que soportar a carga de perda de dereitos laborais e de recortes salariais. Lembro, ademais, que non se vai a aumentar o emprego ata ese ano. E me pregunto que lle parece o Partido Popular de que van comer as familias ata 2018. Non sei que teñen vostedes pensado. E, ademais, non sei que teñen pensado tamén en canto a esa deslocalización da empresa auxiliar, se teñen pensado facer algo ou se pensan seguir vindo aquí, continuar aplaudindo como se destrúe a industria galega. Máis nada.